Para continuar esta revisión que estamos facendo de PowerShell, bueno, algo interesante podría ser, por exemplo, ver a versión. Antes estivemos falando das versións, diferentes versións que houve de PowerShell, ou que houve que haberá. Podemos ver a versión que temos no noso instalado no noso sistema. Eu teño Windows 10 e, pois, co comando getHost, vale? Lembrade esa sintaxis de get sobre que hacemos ese get ou que queremos obter. Bueno, aquí nos pon que estamos utilizando a versión 5.1, vale? Algo importante tamén que debemos ter en conta é que, bueno, hai unha serie de permisos que debemos ter, ou de políticas que debemos ter activadas para poder executar scripts. Por motivos de seguridade, pode que non se nos permita a execución de certos scripts, vale? Igual scripts de sistema propios de Windows sí que se permite a súa execución, pero por, bueno, pois, como vos digo, por motivos de seguridade, scripts de terceiras persoas, como son eu, neste caso, pois non permitan a súa execución, vale? Para elo, o que tedes que facer é primeiro comprobar as políticas de execución, non? Entón, collemos, vale, escribimos utilizando o tabulador. Non hai... Bueno, outra cousa, non é case sensitive, vale? Se eu poño este get execute policy deste xeito, funcionaría igual, vale? Isto é o que nos di o que temos ahora mismo activo, vale? All Signet. Neste caso, eu teño... Bueno, sería interesante ter algunha política a maiores activa, e o que imos facer é activar, pois, por exemplo, facemos un set execute policy pois vale, está nos dicindo que vai haber un cambio da directiva de execución, vale, dicimoslle que perdón, que sí, vale, derivouse o acceso á clave de registro. Vale, lembrada que vos dixen, hai que executalo como administrador, vale? Vamos a executar como administrador. A ver, ahora. Isto, pois, ides cambiar a directiva de seguridade, vale? Podemos ver ahora que está activa, sería restricted, e nos imos a poñer con esta chequeríamos, vale? Con o remote signed. Entón, deixamos esta, facemos un get execute on policy e vemos que, bueno, temos a que acabamos de asignar, vale? Ben, unha vez solucionado este paso previo para as execucións dos scripts, comentar un detalle. Os scripts, bueno, máis que os scripts, os comandos de PowerShell denomínaselle no argot por cmdlets, vale? Pois, por exemplo, xa vimos varios comandos ou cmdlets, como pode ser getHost ou getAlias, vale? Temos, dice, un exemplo típico de un cmdlet sería getDate, vale? Podedes seguir, a ver, get, vale, se lle dades o enter, vai vos mostrar todas as opcións que coinciden, pois, no meu caso, con getD, vale? Entón, damos a getDate e devolvenos a data na que estamos. Isto é algo común ao tema de scripting que xa vimos en Linux, que podemos traballar con, bueno, con comando, pois, por exemplo, quero obter a axuda do comando ou do cmdlet getDate, vale? Desea executar o UDateHelp, vale? Unha cousa que non neste equipo estaba sen facer. É recomendable, antes de facer nada, vamos a cancelar isto. Control C, saímos, vale, facemos un CLS, se volvemos a facer un getHelp vai nos preguntar o mismo, vale, é dicir, estamos como estábamos. Antes de nada, é recomendable facer un update da axuda, vale? Entón, imos executar o comando, perdón, update
deixámoslo que traballe. Entón, agora seguimos onde estábamos, vale? Que queríamos ver a axuda do comando get date. Vale, vemos que ahora xa está actualizada, este comando non deu problema, e vemos que a saída é moi similar, bueno, sonámonos cando facíamos o mesmo en Linux, vale? É moi similar. Danos o nome, un pouco un resumo, bueno, unha serie de vínculos se queremos acceder a máis información, descripción, sintaxis, etc. Vale? Bueno, xa vos digo, funciona dun xeito similar a Linux. Tamén podemos facer cousas deste estilo, vale? Podemos utilizar tuberías, os pipes, como xa vimos en Linux, vale? E agora vamos a nosa información do comando getDate agrupado por en filas, agrupado como por filas e columnas, vale? A propiedade, valor. Tamén lle podemos perfilar este comando indicándolle que queremos os seguintes valores: días, horas, minutos e segundos, vale? E amosaría só a información que precisamos. Ben, un adianto a sintaxe do scripting en PowerShell sería este. Ahora imos crear unha variable que se chame data, vale? Bueno, fecha, por si acaso data está para outras cousas. Data é unha variable que suele ser utilizada por os sistemas en diferentes linguaxes, entón, por non ter... bueno, para evitar problemas, facemos este xeito. En principio, parece que non fixo nada, pero que pasa se eu... Fixadevos, que o tabulador xa autocompleta, xa recoñece. Que pasa se fago isto? Bueno, automáticamente asignou a saída do comando ou do cmdlet getDate ao valor, a variable fecha que acabo de crear. Co cal fecha, ahora mismo, xa a teño cargada co valor resultante da execución dese comando, vale? Entón, podería facer, pois, cousas asociadas, fecha, por exemplo, getType, vale? Daríanos o valor dese método, getType.name, simplemente estou executando o que pon. Estou seguindo estes exemplos, vale? Podía facer exactamente o mismo que fixen antes con getDate, pero neste caso con fecha, vale? Como vemos, pues bueno, acabamos de crear a nosa primeira variable, vale? Pódense, bueno, para non facer todos os exemplos, vou facer o último, que xa non sería un método simplemente de consulta, senón que é un método de modificación addDays, vale? E neste caso, fixadevos que o que fai é devolver un obxeto data, pero sumando de días a dita variable, vale? Bueno, vedes aquí máis comandos sobre como apagar o equipo, como reiniciar o equipo, vale? Tedes tamén opcións para ver as variables de entorno. Quería ensinarvos, non, neste caso non sale, vale, era por si aparecía, pero non, na variable de entorno non vai salir. Hai outro comando no que podemos consultar todas as variables que están disponibles, vale, non sería caso, estamos vendo simplemente as variables de entorno, vale, bueno, nada máis. No seguinte vídeo veremos máis en detalle a sintaxis bueno, dos cmdlets e comezaremos con scripting.